como a da noite a día. Isto cambiou moito. Antes viñas polo monte e estaban todos ceibos, non había un control. Non había, eu viño de rapaz ver de Nebra hasta lá arriba a Busto Seco a andar e todo eran cabalos ceibos, había vacas, había porcos, había de todo ceibos. Antes ceibábamos todos no monte e agora non, agora xa non ves nada deso. Agora están ben, agora están máis coidados, míranse máis por eles que antes. Antiguamente ceibábalos a cada un que se safara. A Comunidade de Montes de Baroña, das 878 hectáreas que temos de terreno, sobre 630 hectáreas son nas que están pastando estes animales. Temos 150 cabalos, dos cuales 50 son de pura raza galega, e que están gestionando esa masa forestal debaixo de arbolados. Despois temos un saneamento que facemos 2 veces ao ano, un antes do verán para cortarlle as crins, desparasitalas de cara que vayan frescos para o verán, e despois outro antes do inverno para ver as súas condicións físicas de cara a poder pasar ben o inverno, dado que aquí son invernos moi duros. Vamos, Antonio, que temos que ir aos cabalos. Buenos días. Moi buenas. Temos varios xerres con varias manadas, ímolos cambiando cando se agotan do pastoreo, tamén un mantenimiento dos xerres que se estropean, e despois tamén nos temos que desparasitar de vez en cando, unha vez ao ano tamén baixamos aquí ao curro para rapalos, tamén lle temos que levar agua, que hai xerres que non teñen agua. Son traballos moi variados, non sabes dun día para outro o que che vai tocar. Para nós o cabalo é moi importante aquí en Baroña, non solamente por a limpieza que fai do monte, que falábamos un pouco de prevención de incendios, sino tamén, pois a recuperación de razas autóctonas, tamén estamos con pura raza galega para recuperar eses cabalos que temos, os que chamamos aquí os garranos, pero ahora que morfolóxicamente cumplen ese estándar que marcan, neste caso, pura raza galega. Tamén temos unha entidade de custodia do territorio coa Universidade de Vigo para a conservación do cabalo galego do monte, que denominamos aqueles animales que non entran como pura raza galega, pero sí que son animales típicos ou que foron sempre desta zona, e aí falamos solamente tamén da conservación dos cabalos e máis do seu hábitat. Pero tamén é moi importante que non podemos pensar solamente nos cabalos como algo meramente que estea no monte para eliminar biomasa forestal, sino tamén na súa carne. A gestión que se fai en Baroña dos animales, pois é verdad que cambiou moito da gestión que ainda se sigue facendo na zona nas chans do Barbanza, na zona do Monte Barbanza, pero basicamente por un manejo que facemos máis diario dos animales. Entón é verdad que movemos máis as manadas en diferentes peches para que gestionen mellor a biomasa forestal que temos, pero tamén axuda moito para o tema da biodiversidade. A día de hoxe tamén é verdad que estamos traballando nun proxecto de investigación ca colocación duns collares disuasorios. É diferente o que pode pasar na Serra do Barbanza, onde, claro, non hai ese manejo tan intensivo dos animales e, lógicamente, os ataques de lobo poden ser máis recurrentes.